Dende as rías galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos, dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. Hoxe en De Festa en Festa viñemos ata Meaño, festa do viño de Meaño. Bueno, no corazón do Salnés, donde vai haber mellor viño que aquí. Pues vámoslo enseñar, a parte de actuacións e de todo, así que esperad aí que vos lo enseñamos, Bueno, pero a festa comezou o venres, O venres ca inauguración e ca actuación de Elis Pardo e Antonio Barros, ca banda de música de aquí de Meaño. Mirad aí, esperade, mira aí.
Algo que destacar dos viños de Meaño? Pois sí, os viños de Meaño son uns grandes viños que pertenecen tamén á denominación de orixe en Rías Baixas, levan moitos anos cosechando e saben moi ben todos o que fan en estas bodegas de Meaño. E agora que estamos probando pois a cosecha 2024, algo que destacar desa cosecha? E a cosecha 2024, a denominación de orixe en Rías Baixas, pois clasificouna como unha cosecha excelente. Debido ao bo tempo que tuvemos o ano pasado, o bo verano que tuvemos, pois é unha cosecha catalogada como excelente. É unha curiosidade, este ano, por exemplo, alcanzaronse os 13 grados e medio, outros anos son 12, a que se debe ese cambio? Bueno, ese cambio é o cambio climático, non? O cambio, sobre todo, de que non todos os verán son iguales, entonces, canto máis horas de sol reciba a uva, pois tamén a graduación é un pouco máis alta. É dicir, cada vez eso vai en alza, arriba. É posible que nos estea favorecendo a nós, a toda a zona norte, o cambio climático, é posible que nos favorezca, polo tanto, a graduación e a maduración da uva cada vez será mellor. Bueno, pois nada, pois deixamos vos que sigades ca festa e a disfrutar, non? Pois moitísimas gracias a vos, gracias. Son unhas breves palabras. Moi boa tarde a todos e a todas e benvidos á 24ª edición da Festa do Viño de Meaño. Agradecerlle ao delegado, a Xunta de Galicia, Diputación, alcaldes, concelleiros e, en especial, aos bodegueiros. Dicimos que Meaño é terra de bodegueiros, terra de viticultores, en definitiva, Meaño é terra de viño. En Meaño o viño non é só un produto, é riqueza, é economía, é traballo e é orgullo. E tamén sabemos que Meaño é a cuna do Albariño. Sin máis, darvos as gracias e agora baixamos e brindamos polo viño, pola comarca Osonés e por Meaño. Moitísimas gracias por estaros aquí. Moitas gracias. Alguien caminando por mi huella viene repitiendo lo que yo, y eso no está bien, amigo mío. Cada cual que escriba su sendero y canción. No es que me moleste que me sigan, porque a fin de cuentas, ¿quién soy yo? Un caballo andado que defiende su potro y camino, su yegua y su voz. Caballo que te acercas a mi yegua, porque vienes pateando, porque llamas su atención. Me sabes algo viejo y ya cansado, provocando tu galope a este pobre corazón. Podrás en un futuro no lejano cortejar mi yegua blanca, cuando sepas que no estoy. Bueno, estamos co alcalde de Meaño. Bueno, contanos un poquinho como está sendo esta festa este ano. A verdade é que estamos encantados. Cada ano é unha festa que se está consolidando, é unha festa que hicimos con criterio. Temos 3 zonas diferenciados, temos un stand con 22 bodegas de aquí do Concello de Meaño. Temos unha zona de gastronomía e temos unha zona para música. Entonces, estes días hai unha programación variada de as 22 bodegas, gastronomía e música. A verdade é que estamos moi contentos. A inauguración foi todo un éxito. Tuvemos a actuación, magnífica actuación da Banda Unión Musical de Meaño con homenaxe que fixemos a Juan Pardo e foi un éxito. O sábado focamos un poquinho as cofradías, temos a visita a 29 cofradías, hai cofradías de Francia, de Portugal, de Canarias,
de País Vasco, de Cantabria, de Asturias, e este ano faremos o hermanamento coa cofradía do País Vasco, da Anchoa do Cantabrio, que ten a sede en San Sebastián. Ahora vamos a proceder aos actos centrales, procedemos ao desfile, tamén ao pregoeiro. Este ano temos a honra de que veña o presidente da Federación Española de Fútbol. Tamén nos vamos a nombrar cabaleiro de honra a Javier Guillén, que é o presidente da Volta Ciclista a España, e logo tamén nombraremos 8 cofrades daqui do Concello. Bueno, estamos aquí con Julio Rudiño, cofrade de honor este ano. Bueno, que se sinte sendo cofrade de honor? Bueno, pois unha satisfacción é unha que se hayan acordado de min como veciño e como persona que dou un empuxe a meaño co seu negocio a base de lucha e sacrificio. É importante. Bueno, a ver, e o truco para que a xente volva ao seu restaurante cal é? Pois a calidad. A calidad. Eso, a calidad e a seriedade. O seu cordeiro especial, a ver, contame un pouquiño, cal é o secreto do seu cordeiro? O secreto do cordeiro é a calidad. A calidad? Non hai outro secreto. A man tamén importa, A man tamén, pero tamén tens que ter calidad detrás. Espera, temos aquí a súa muller. A ver, díganos, cal é o truco? Cal é o truco dese cordeiro que saga tan rico? A ver. No, vamos a ver, nós o cordeiro primeiro é a calidad. E despois que preparamos o cordeiro sin condimentos. Nós o que leva é unha pizca de pimienta blanca, é o que leva, non leva nada de cousas extrañas. Claro, son moitos anos, temos moi bons clientes, porque nós é unha cousa familiar, non é unha cousa de, sabes? Nós, entre fillos, noras, netos, pois fomos levando. O produto de calidad, pero o que importa tamén son as mans, así que a xente hai que invitar a que vaya a comer aí e probar esa comida de calidad. Moi ben, moitas gracias. Un placer, Igualmente, gracias por isto. Quixera nombrar algúns dos que nos apoiaron moito, o cual os teño no corazón e os levo aí adentro. Gracias.
Bueno, pois despois do nombramento de cofrades, vamos a ir en comitiva outra vez de volta despois, así que nada, esperad aí que vamos a publicidade e volvemos agora, Organiza Concello de Meaño. Bueno, xa volvemos de publicidade, vamos a seguir pois con esta festa de Meaño, festa do viño. E agora que toca? Pois agora toca o pregón e toca viño, por suposto, así que vémonos agora. Juro y prometo por mi conciencia y honor defender, divulgar y degustar la gastronomía y el vino de la Sierra de Meaño. Xuro e prometo por a miña conciencia e honor defender e divulgar, así como degustar a gastronomía e o viño da terra de Meaño, corazón dos Aldés, e asistir aos capítulos desta patronal cofradía sempre que as obrigas non lo permitan. ¿Prometes? Sí, prometo. Si así lo haces, corazón del Saunés te premiará. Enhorabuena y bienvenido. Hacemos ese xuramento, temos por aí unha capa preparada para facer entrega xa. Novo embaixador de honra, don Rafael Louzán, o presidente da Diputación, entrega esa medalla. Que xesto tan bonito. Presidente da Diputación de Pontevedra entrega esa medalla con Rafael Louzán, embaixador de honra da nosa confradía. E o alcalde prepara xa a entrega desa capa, símbolo deste novo nomeamento. Un evento cargado desde logo de emoción e moitísimo sentimento. Ese xuramento, esta entrega de diploma, esta entrega de medalla e por último capa. Agora sí, podemos dicir que don Rafael Louzán é investido xa membro de honra da confradía Corazón, Gastronomía e Viños, Corazón dos Aldés. Parabéns. Moitas gracias pola invitación. Como digo, gracias por invitarme a compartir con vos orgullo e emoción, tamén a alegría, como non, para poder dar estas palabras da 24 Festa do Viño de Meaño. Non hai maior honra para un galego que ser chamado pola súa xente para compartir momentos e experiencias con seus veciños e amigos. Nací en Ribadumia, moi preto de aquí, e iso non se me olvida. Pero nesta terra dos Aldés, onde os límites municipais cruzanse a pé, onde as familias se entremezclan e os amigos son veciños, aínda que vivan noutra parroquia, un non necesita certificado de nacemento para sentirse na casa. Meaño foi sempre parte da miña vida por vínculos persoais e tamén por afecto e por admiración.
Non veño como presidente da Federación Española de Fútbol. Non veño tampouco incluso como invitado, porque xa viña antes aquí. Veño como un máis de vós. Decir Meaño é falar dun dos lugares máis auténticos de Galicia, o corazón do Salnés. Un pequeno concello en extensión, pero inmenso en paisaxe, en historia e tamén na súa xente. Cada rincón de Meaño garda unha tradición, unha historia, unha forma de celebrar e de vir a vida. E se hai un símbolo que identifica a esta terra, é precisamente o albariño. Cando un bebe albariño de Meaño, e o digo con coñecemento de causa, está bebendo un pedazo da terra, da familia tamén e da amistade. Debo recoñecer que me sinto moi cómodo neste triángulo que conforman Meis, Meaño e Ribadumia. Meis, onde teño parte tamén da miña familia, Ribadumia, onde nacín, me criei e vivo, e Meaño, onde hoxe nos encontramos, e no que teño unha boa parte dos meus amigos. A festa é tamén unha forma de agradecemento a todos os que traballan todo o ano para que isto sexa posible. Baixo o amparo e tutela do Consello da Denominación de Origen Rías Baixas, que lle dou credibilidade e rigor alá desde os anos 80, cando se iniciou, e tamén como presidenta en aquel entonces, con Marisol Bueno, a tu actual presidente que hoxe nos acompaña, que é Isidoro Serantes. A Real Federación Española de Fútbol, que teño a honra de presidir, é un nexo de todo o fútbol español, da selección nacional e dos grandes e pequenos clubes. Unha presidencia ocupada por primeira vez por un galego. Un máis de vós, un veciño desta comarca e que admira as tradicións como esta, do que son habitual participante e tamén, como non, bebedor. Teño asistido en moitas ocasións a esta celebración, a garimosa, por certo, que é a festa do Viño de Meaxo. Por eso, hoxe, maridamos o fútbol co viño. E debedes saber que desde calquer recuncho de España ou do mundo onde me toque representar o noso fútbol, Meaño, ao igual que todos os Salnés, irá sempre conmigo. Brindemos con viño, os que teñades copa, brindemos con viño, que viva Meaño, que viva o Salnés enteiro, que viva Galicia e vamos a España, en larga vida a festa do viño de Meaño. Moitas gracias e moi bons días a todas e a todos. Estamos con Luis López, presidente da Deputación. Que un orgullo vir a unha festa, non? Así... Un orgullo vir a unha festa e que sexa do viño, porque, oye, o viño supón para a provincia de Pontevedra moito, desde o punto de vista do motor económico, de emprego, de tradición, e desde o punto de vista turístico, que nós estamos a facer unha aposta moi grande no que se refire no turismo. Festas como esta, pois, ensalzan un produto que nos coloca no mapa e que todos e cada un que proba o viño da DO Rías Baixas, con as excelentes bodegas aquí en Meaño, por fai que xa quede enganchado a él e non deixe de consumilo en calquera parte do mundo no que viva. E aparte aquí neste concello hai 22 bodegas, eso quere dicir que é bo viño aquí, vamos. É moi bo viño, é dicir, é unha evidencia que todo o que é a denominación de Rías Baixas, pero en particular na subzona de produción do Salnés, porque hai unhas excelentes bodegas, donde hai o traballo que se ve que realizan todo o ano, familias completas que se van pasando a tradición de uns aos outros e logo con esa avances que están a facer que fai que, sin lugar a dúbida, pois que o noso viño, os nosos bodegueiros, os produtores, pois coloquen un excelente produto en calquer mercado que, ademais, acapara premios e certames nacionais e internacionais. Moitas gracias por apostar por isto e a seguir disfrutando do viño. A seguir disfrutando. Viva o viño e a festa do viño de Meaño. Bueno, estamos aquí co presidente das cofradías. Bueno, contanos un poquinho como está sendo a festa, a ver. A festa está sendo moi importante porque este ano veñen 29 cofradías, de 4 de Portugal, 3 de Francia e o resto de toda a península ibérica. Estamos moi contentos, todo ha salido ben, a pesar de que choveu pouco,
pero todo moi ben, gracias a Dios. Bueno, o importante é que o viño xa vai por dentro, non? Sí, o viño e a gastronomía tamén. Nosotros somos una cofradía de vino y de gastronomía de Meaño y las dos cosas van unidas de la mano. Bueno, estamos con Rafael Lozán, presidente da Real Federación Española de Fútbol, e, unha das persoas que puxo o Salnés no mapa. Bueno, destácame o viño de Meaño. Bueno, eu teño que destacalo polo traballo que fan os viticultores e as bodegas, non? Ao final, ese é o resumen da importancia da transformación que tuvo toda esta gran comarca do Salnés en pro precisamente de algo que nos une, que é o mundo do viño. E hoxe, ademais, é unha gran industria que, de alguna maneira, reporta moitos beneficios para toda a comarca, non? Por lo tanto, bueno, pois vamos a seguir, todos que somos daqui, que queremos e que amamos o Salnés, seguir promocionando este viño polo mundo. Hoxe é o rei, probablemente, dos viños blancos no mundo, o albariño, e, polo tanto, creo que se o seguimos facendo ben entre todos, lograremos darlle a promoción que se merece todavía e tamén lograremos promocionar a nosa terra, que creo que ahora mismo pois está nun momento excelente. De feito, hai moitas bodegas nesta concello. Estou vendo aquí que hai 22 bodegas de Meaño, máis dúas que invitan, o sea, prácticamente hai 25 bodegas, que ademais eu teño asistido con anterioridade a esta exaltación e que pouco a pouco foi crecendo e ver de que maneira hoxe pois, está chea de visitantes e de xentes que veñen de moitos puntos de España, incluídas as cofradías tamén que hoxe nos visitan. Perfecto, pois nada, pois deixamos de seguir disfrutando deste viño, desta festa, vale? Pois moi ben, moitas gracias e disfrutar todos do noso viño, que todavía nos queda festa por diante. Benvidos á 24ª edición de Festa do Viño de Meaño. Presidente da Federación de Fútbol, presidente da Federación Ciclismo de España, presidente da Diputación, presidente do Consejo Regulador, presidente de Cofradía, cofrades, vecinos e veciñas, moitísimas gracias e benvidos por estaros aquí. A festa do Meaño, que tal o viño? Está bo, mira, o de Trailara. Trailara? Trailara, sí. Trailara? Trailara, Como Trailara. vas? Trailara xa? Cantos levas? Xa vou Trailara. Sí. Bueno, Bueno, un pouco, non? pouquiño. Pois tens que tomar e tamén do outro, non? Tamén. Teñe que tomar? Uy. Bueno. Vamos a probar todos. Todo? Todos. Mío, como vas a acabar hoxe? Cuidado. Bueno, suerte, Bueno, estamos aquí con Lito da Panorama. Hoxe non se traballa ou que? Hoxe non, fíjate, o único día libro. Que libro? Este ano en xullo é hoxe. Aproveitalo para vir a tomar. Claro, xa fixe, como son o jefe, pois xa fixe xa para que fora este nada. Que tal? Como está sendo o verán? A ver. Ben, está o verán vai de maravilla. Aquí en Meaño estarse de maravilla, que máis se pode? Que máis queres? Non se pode pedir máis. Albariño do Bo, que é do daqui. Non, carallo. A ver, Meaño é terra de boviño tamén. Home, sí, coño. Eu son daqui do lado, nacido aquí, e entonces é terra de moi boviño. Vendimiaches algunha vez, non? De pequeno vendimiabas ou non? Sí, primeiro o viño tinto, tiñamos moito viño tinto, e depois trapatar o meu pai, fixera albariño. Eu fixen de todo, pisaba as uvas e todo, lo. E agora só bebelo, non? Agora só bebelo, é máis fácil. Pois nada, disfrutar, Pois veña, pasalo ben. Que viva o viño albariño de Meaño, lo. Bueno, a cosecha foi estupenda e a festa está sendo moi ben. Sí. Moito éxito e con moita participación. E o viño está bo, non? O viño está fantástico. Cal é o mellor viño? Supoño que me vas a dicir o teu, pero bueno, cal é o mellor viño? Todos están moi ben. Nada, xa sabedes, se queres un bo viño ben feito, vindes aquí a Meaño ou a Odel ou a calquera bodega, non? Por supuesto.
Que pasa co viño? Que pasa co viño? Oye, fenomenal. Está a copa furada ou estaba rico? No, súper rico. Cada vez se mellora, isto é unha maravilla. Pero o problema é que o estar tan rico acabase pronto, que han de seguir bebendo. Pero queda moito aquí aínda da reserva, non pasa nada, non pasa nada. Bueno, pues nada, a seguir disfrutando. Igualmente, gracias. Como está sendo a edición esta do viño? Bueno, pois eu creo que é unha edición con moita máis xente que outros anos. Creo que esta festa vai a máis despois de moitos anos de colaboración que levo personalmente, pero tamén profesionalmente. Que destacarías desta festa? Pois sobre todo o ambiente familiar que hai, os varios formatos que existen nesta festa, que a xente ven a disfrutar, non só beber, ven a disfrutar da festa e de Meaño sobre todo. Nada, seguir disfrutando. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos, veña, un saludo. Bueno, festa de Meaño, aquí estamos, ca responsable de que todo isto salida perfecto. Bueno, contanos, ti xogas na casa, a ver, que? Sempre é unha honra xogar en casa e como meañesa e como viticultora, pois poder poñer voz e conducir todos os actos da festa do viño, pois desde logo que, vamos, para min é máis que unha honra e estou super agradecida a todos os amantes do bo viño, a todos os amantes da nosa gastronomía que se chegan aquí e que celebren logo de 24 anos a festa que lle dá pois un dos maiores nomes a Meaño, que leva o nome de Meaño, pois aló onde vai o noso viño, o Albariño. Dá unha festaza e, bueno, po ano vai a ser mellor, así que invitamos a todos a que veñan po ano, non? Invitámoslos porque xa sabedes que cada ano crece máis. Este ano temos 23 adegas, temos 30 confrarías aquí e temos pois o cariño de toda a xente que nos ven e o cariño de toda a xente que aposta e que bebe o Albariño. Nada, po non se sabedes, vine tomar un viño aquí. Aquí nesta mesa, moito trailará, pero que, a ver. O trailará? Moi bo. Oye, arrima, mira, ese billete de 100 euros. A saber que é a copa, home. Pagar a copa, a botella. Pero con ese billete pouco vas pagar, Toma, harto. Xa cubrín, Bueno, vou comprar un par de botellas, xa trajo pa aquí ahora. Vale. Moito trailará hai aquí, moito trailará, creo. Yo son de Nueva York. También. También, de Nueva York. ¿Qué tal lo estás pasando en la fiesta? ¿Beautiful o no beautiful? Beautiful, amazing. El vino es muy, muy rica, muy buena. Bueno, ¿y tú qué opinas? We love here. Fiesta, amazing. ¿Y la comida? La comida, muy, muy bien. A beautiful day, entonces. Beautiful day, muchas gracias. Salud. Pois ata aquí a festa do viño de Meaño, vamos, un festón, moitas actuacións, moito viño, moitas bodegas, moita xente, un ambientazo. Así que nada, vémonos na seguinte festa, e se queredes que vayamos a vosa, pois o tedes que mandar un correo a festaenfesta@canalriasbaixas.com ou chamar ao número de teléfono 986 710741. Vémonos na seguinte festa. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Das Rías Galegas a túa mesa, o auténtico sabor do mar, marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura.
directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores. Podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans.